O Noia e Alberto Mariano separan os seus camiños. Luís Bonilla faise coas rendas do equipo para buscar unha reacción e sacar aos noieses dos postos de descenso. A temporada 2025-2026 comezou con cambios no Noia. Iván Carril deixou de dirixir o equipo logo de 6 anos ao seu fronte e despois de firmar unha campaña sobresaínte no seu regreso á terceira federación. Alberto Mariano colleu a testemunha de Carril, pero a súa aventura como adestrador do Noia rematou antes do agardado polos resultados do equipo. Mariano non chegou a comer as uvas como técnico noiés, xa que o presidente do club, José Luis Botana, sinalou que a época de Nadal era o momento adecuado para facer o cambio, xa que o novo adestrador tería así marxe para preparar o vindeiro encontro. Luís Bonilla é o novo técnico do equipo, regresando ao club no que xa estivera na temporada 2016-2017. Este momento ten un obxectivo claro, que o Noia reaccione e poida sair dos postos de descenso, lugar no que está dende hai varias xornadas, a pesar de que cada fin de semana o equipo competía, pero non é que en de sumar máis de 3 vitorias e 3 empates nos 15 encontros disputados de competición. A directiva confía na plantilla e Bonilla colle os mandos do equipo cando aínda quedan 2 xornadas para rematar a primeira volta. O novo adestrador do Noia xa coñece o club e tras o seu paso polo Julio Mato Matito recalou en entidades como o Deportivo, o Udinense ou o Celta. Luís Bonilla xa dirixiu os xogadores nos seus primeiros adestramentos para preparar o regreso á competición, o duelo no que o Noia recibe a visita do Silva, rival directo na loita pola permanencia.